Pois xa temos todo a punto aquí para ver se hoxe a nosa concursante Xiana, que é a que saiu gañadora entre os 5 concursantes, pode levar o bote. Terá esa opción nese minuto final. E se vos tamén queredes vir participar aquí e poder levar o bote do Atrápame, só tedes que escribirnos ao 618-388-087. Así poñemos un día, pasamos aquí unha tarde fantástica, ou non Xiana, Sí. e logo xa sacabamos no quinto chanzo, levamos o bote xa a repanocha. A ver se hai sorte. Pois esa é a idea. Para iso, Xiana, xa sabes, tes que acertar 5 preguntas sobre 5 temas diferentes. E sabes tamén o que temos no bote, non? Recordo cho eu, que hai moito billete, 14.600 euros. Aí che van. Para que os teñas máis pretiño e para que ainda te motives un chisco máis se fai falta. Para gañalo, tes que en 60 segundos, nun minuto, acertar esas 5 preguntas sobre que temas, con cales xogamos hoxe. Pois aí están americanos, química, coches, escultura e números. Cada acerto vale 100 euros se consigues os 5, 14.600 que van para Viveiro. Preparada, Xiana? Preparada. Pois veña, moita sorte. E tempo, americanos. Quen era o líder dos aztecas cando chegaron os conquistadores casteláns? Paso. Non é correcto. Química, cal é o elemento químico máis lixeiro? Neón. Non é correcto. Coches, de que marca é o coche de Mr. Bean? Clio. Non é correcto. Escultura, que artista é autor do David, escultura exenta en bronce do Quattrocento italiano? Miguel Ángel. Paramos o tempo. Paramos o tempo e recapitulamos, que non empezamos da mellor maneira. Ainda quedan moitos segundos, quédanos a de números por diante, e imos ver se Miguel Ángel, como ti dicías, é o artista do David, recórdoche, escultura exenta en bronce do Quattrocento italiano. Preparada, Xiana? Sí. Pois tempo, non é correcto. Números, en que ano comezou as súas emisións o Atrápame se podes na televisión de Galicia? 2020. Non é correcto. Americanos, quen era o líder dos aztecas cando chegaron os conquistadores casteláns? Nada. Non é correcto. Química, Carbono. non é correcto. Coches, Renault. non é correcto. Escultura, Leonardo. non é correcto. Números, 2021. é correcto. Americanos, quen era o líder dos Paso. aztecas? Química, cal era o elemento? Oxígeno. Non é correcto. E tempo ata aquí. Ben xogado, ben administrado o tempo, pero non houbo máis sorte. En coches, a marca de coche que buscábamos era o Mini, que era no que iba Mr. Bean, coche inglés, cómico aí tamén do Reino Unido. A escultura, claro, David lévanos rapidamente o de Miguel Ángel, pero era de bronce, tamén está en Florencia, está no Museo do Barguelo, e é o David de Donatello, bastante máis pequeniño, Era a seguinte opción. pero tamén moi importante. E fuches por as tartarugas ninja, fuches a Leonardo, faltounos aí Donatello. Moctezuma foi o líder dos aztecas cando chegaron os conquistadores casteláns, e o elemento químico máis lixeiro é o hidróxeno. Non puido ser o bote, pero ese esforzo e ese acerto ten premio 100 euriños que van para Covas, para Viveiro, con Xiana. Graciñas, parabéns a Xiana, e ollo, que segue a meter o bote. Seguimos xogar no próximo programa por 14.900 euros. Vémonos, ata festa.